Ola rapaces, hoxe imos falar do uso correcto dos topónimos galegos. Pois a min toca ir a Cinta, visitar os meus avós. Primeiro pasaremos por Peral del Aguilar e logo iremos cara alá. E ti? Os meus pais comentaron que querían facer unha viaxe por La Coruña, Laje, Mejía, ata chegar a Sanxenxo. Pero onde ides ir? Estou vos escoitando, non sei onde están eses lugares. Sabedes que a forma correcta de decir os nomes de lugares de Galicia, os topónimos, dicen galego? Pero que diso? Se todos os rótulos para ir a eses lugares ponen La Coruña, Mujía... Ai, pero unha lei aprobada no 83 di que os rótulos e os topónimos de Galicia legalmente escríbense en galego. Pero que mágoa que pensedes así. Vos sabíades que os topónimos máis común en España escríbense en galego? A Igrexa, Vilanova e nós veña mudar o noso. Ai, rapaces. Pois sí, rapaces, a verdade é que existe unha lei que nos lembra que os nomes dos topónimos en Galicia teñen a única forma en galego para todos os seus usos. Hai unha lei que o avala e que nos di que temos que visitar a Coruña, Sanxenxo, Boimorto e outros lugares da nosa fermosa Galicia con nomes galegos. Dígocho eu!